No Concello da Guarda, moi cerca do río Miño, nos atopamos con esta preciosa estampa rural, con bois, vacas e garzas boieiras. As garzas adoitan frecuentar pastos con abundante gando, lameiros, campos de traballo e cultivos á hora de buscar alimento. Esta garza presenta hábitos alimentarios bastante pouco exixentes e adaptados, en todo momento, á disponibilidade local ou temporal do medio. Porén, entre as súas presas predominan os saltóns, langostas e cigarras durante a época de cría. A estes únense escarabellos, moscas, libélulas e outros invertebrados, así como a pequenas serpes, lagartos, anfibios e micromamíferos. É habitual que as garzas visiten vertedoiros, atraídas polos insectos. Tamén é habitual que se poñan detrás das reixas dos tractores durante a labranza, á espera de que se descubra multitude de pequenos animais, e que utilicen vacas e ovellas como atalaia, dende a que lanzarse contra os insectos ou pequenos vertebrados que crían o seu paso.